A Liga Norte de Bateis recalará o domingo en Ribeira. A bandeira Concello de Ribeira disputarase entre o Faro Lajareu e o Porto Comercial Ribeirense. O Remo protagonizará o calendario deportivo da fin de semana na comarca. Logo do seu paso por Boiro, a Liga Norte de Bateis fará parada en Ribeira o domingo 23. Desenvolverase a sétima bandeira Concello de Ribeira, nesta proba que comezará ás 11 da mañá coas primeiras embarcacións en competición. No Porto de Ribeira, é unha proba que pertence á Liga Galega de Bateis. Esperamos poder contar con todos os clubs, xa que, bueno, as primeiras previsións do tempo non son moi boas. Esperemos que nos deixe realizar a proba. O ano pasado, e máis este ano, pois contamos con alrededor de 500 deportistas sobre unhas 100 embarcacións. Esperamos poder volver a contar como mínimo co mismo número de participantes. E o campo de regatas onde se realizará a competición será habitual para esta cita. Por fora do porto exterior, entre Lajareu e o porto exterior, e a saída será desde a punta do porto hacia a Illa de Insua. 500 metros, e logo cada categoría pois compiten na súa distancia. Na competición haberá dúas bandeiras en xogo. O gañador será aquel que sume maior puntuación, tanto no ámbito femenino como no ámbito masculino. As previsións meteorolóxicas auguran un forte vento para esta fin de semana, polo que dependerán das condicións para poder desenvolver a regata. Sacando nós, ora o que nos podría cancelar a regata sería a Xunta de Galicia. De feito, por exemplo, mañán nos cancelaron o entreno debido á alerta naranxa que dan, xunto con esos son os únicos que nos poden cancelar a regata. En principio, bueno, anda aí a previsión aí, e a ver. O alcalde ribeirense Luís Pérez Barral destacou a importancia que ten este deporte na vila, no conxunto da provincia e a nivel autonómico. Van ser máis de 500 persoas as que se acheguen a Ribeira para disfrutar deste deporte náutico, co que Ribeira tamén quere mostrar que ten moita potencialidade, non só dentro das rías, senón tamén nese club de remo náutico de Ribeira que adestra constantemente en Aguiño, e, por tanto, tamén sabemos que son unhas participantes de primeira categoría, non? Para todas as persoas que nunca viran unha proba destas, animalas a que veñan a Ribeira, que disfruten dunha proba que é tremendamente positiva, ilusionante, e que se ve que os rapaces e as rapazas pois compiten de maneira moi sana, non? Valores que enxalzou como o traballo en equipo. Que se ten que adestrar de maneira constante para non prexudicar, non, aos teus compañeros e compañeiras de batel ou de traíña, dependendo a categoría. E dentro do Concello pois queremos seguir promovendo estas probas que entendemos que en primeiro lugar promoven hábitos de vida saudables ao fomentar ese deporte entre os máis novos e as máis novas, tamén, evidentemente, entre persoas adultas. E despois tamén entendemos que é unha magnífica oportunidade para que persoas que desfrutan deste evento deportivo que coñezan tamén o noso Concello. Este domingo, se o tempo permite, a partir das 11 da mañá, os bateis tomarán o protagonismo no Porto de Ribeira coa disputa da sétima bandeira do Concello.